Ficamos os contos. De medo. No, pero de medo no, De medo. No, pero de medo no. De cagar patatillas. Así, vos aquí. Non ven nin o gato. Non ven nin o gato. Non ven nin o gato. Moi ben, porque eu direi. Ai, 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 ai. Para vir probar o viño ben cantou o veciño. Ai, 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 ai. Pero para o sulfato non ven nin o gato. Ai, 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 ai. Chocholodó! Instrumentazo! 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 Ui. Fantasma! Oh! Pois nos cantamos, como é? Tenen más pernas, tenen más canillas, teño tanto medo que... Perfecto. Abrí unha moi a modo e cando mirou que ali había... Ai, que joder, que valía! Unha cousa rarísima. Vos que pensaba que había? Anda, barquiña con sete, leva más Sevilla como un cojete. Dixo Martín, sete bruxas na miña barca e queren ir unha calar a Sevilla. Pero quedou quieto como un pavo, non se moveu. E isto? E por isto a xente anda contando que tranquilo morreu. Iso é. Son home do saco, son o rachador, lévome os nenos que se portan peor. Pois isto pasoulle a María. María non era mala, pero boa tampouco, Cando se juntaba xente de alrededor del berraba: canta, saco, canta, que si non douche coa palanca. Neste saco cometida, neste saco... O coronavirus, me deron a mí. A peste negra, me deron... Caca! Ese era o que faltaba a mí, non? Un culo! Un culo! Bueno, xa está. Xa nunca había máis. Había sitio xusto para meter 4 piollos, xa fora. E cerraron o saco. E o rachador, cando despertou o día seguinte, quixo botar o saco logo. Oi, María, moito pesas. E ela foi polo balador, naquela noite sen lúa, o que xogase cos mortos na máis que a do paruina. Sacou un morto da caixa. Vos sabedes algún truco para que che... Un susto! A ver, darme un susto. Saluco, ronco. Saluco, ronco. Saluco. Bebe o saluco xa levaba borraco cando teu miña nai. Sabedes de quen é, non? Isto é da Santa Compaña. Vos sabedes quen é a Santa Compaña? Ni idea. Non, xantiña, os defuntos están moi cabreados porque andaban moi despistados entre tanto móvil e tanto Halloween. Iso sí, dixeron, hai que actualizarse. Somos almas en pena, hashtag bajando, cumplindo a condena. Como me peñas, comete contrato, noches pedaleares con hijo popurato. Somos a compañía, a roda hasta fea, imos por camiños de
de noite con candeas en procesión, levando a caixa, anunciando que un vivo vai ser baixa. Isto non é spoiler, pero sí que é o final. Se gusta, dalle a like e suscríbete ao canal. Santa Compaña 2.0. Un saúdo para esa peña do cementerio.